A sopa queima, de Pablo Albo e André Letia. Na cidade, da casa de María, saía fume. Come a sopa, María, Dicíalle súa nai. A sopa queima, mamá. pois sopra, filla, sopra. María soprou, soprou e soprou, pero a sopa non a refriaba. De calquera xeito decidiu probala. ¡Ah! A sopa aínda queima. Pois sopra máis, filla, sopra máis. Rinoceronte, por favor, sopra a sopa. Faino ti, non sexas lacazana. Xa o fixen e non valeu de nada. Entón vale. O rinoceronte colleu aire e soprou tanto como puido. Xa está. Adeus. Moitas grazas por soprar, rinoceronte. Adeus. María non quedou moi convencida, pero probou a sopa de novo. A sopa aínda queima. Este rinoceronte non sabe soprar. Pois sopra, filla, sopra. Pero si xa soprou o rinoceronte, que queres que faga? Morcego, vais a soprar a sopa, por favor. Non, eu non vou soprar. Veña, que o rinoceronte e eu non poidemos arrefriala. Entón o morcego despregou as ás e bateunas. Moitas grazas, morcego. Ah! Por que aínda queima? Pois sopra máis, filla, sopra máis. Pero xa soprou o rinoceronte e o morcego este xa saiu voando. A quen lle pido axuda? E podo axudarche. Unha formiga? Que pequena que es? Colladiño, mangallona, que chamo o formigueiro enteiro. Que boa idea! Aparecen as 370.000 formigas do seu formigueiro. As formigas sopraron tanto que os fideos da mesa voaron. De súpeto, a sopa deixou de fumear e de novo María probou a sopa. María, come a sopa. Non podo, mamá. Por que? Aínda queima. Non, onde vai que non queda?